Ola, boas tardes. Dalle unha nova vida ao teu lixo. Así reza no centro de compostaxe comunitaria que temos aquí en Tomiño, que seguro que xa vistes algún en Seixo e en Collán. Así quería empezar estas conversas de compostaxe neste terceiro día dedicado á Semana do Medio Ambiente. Para iso teño comigo a Carlos Pérez Osada, que ven da Deputación de Pontevedra, a Sandra, a nosa mestra composteira, a Sandra Alonso. Carlos Pérez é enxeñeiro químico, pero cun amplo currículum en empresa privada, en administracións públicas, pois gestionando proxectos que teñen que ver con bioloxía, con química, eu diría pensador, executor e divulgador pois deses proxectos, non? Eu, Carlos, boas tardes. O que che pediría que lle expliques aos veciños de Tomiño é para que, por que temos que unirnos á compostaxe? A ver, por qué? Por lógica, quero dicir, digamos, vivimos nun universo, nun planeta, que ten unha forma de producir os procesos naturales. No caso concreto do plan de residuos, que me chamaron para facer un plan provincial, é analizar que é aquelo que tes que tratar. Galicia ten o 5,6% da población de toda España, pero ten o 52,8% dos lugares onde vive xente de toda España. O sea, en Galicia a xente está moi distribuída. Non hai moita, máis ben hai pouca, pero a que hai está super distribuída. E o plan de residuos trata os residuos producidos por esa xente, por lo tanto, non é o mismo falar dunha ciudad centrada con 20.000 habitantes por kilómetro cuadrado, que tes que ir con tecnoloxía moi sofisticada, camiones grandes, unha dimensión determinada que é axustada a ese fin, que Galicia, que ten moitas vilas, moitos lugares con un solo habitante, con 2 habitantes, con 3 habitantes, non ten sentido meter o mesmo camión, super tecnificado, super caro, por unha corredora de vacas, que se descarrilará, e ademais vai cargar medio kilo, polo tanto, o coste de eso é inviable. Eso é a base do Revitaliza, en realidad. Básicamente é arbitrar un mecanismo que este axeitado á realidad que vai tratar. Eso é, en definitiva, que trascende a compostaxe e trascende a todo. É unha cuestión dunha base lógica, non? Moi resumidamente. E a nivel de veciño de Tomiño, ti como convencerías de que tamén é bo para a cidadanía compostar? Que ao final é reciclar os biorresiduos, non? Sí, é tirar do mismo fío, da mesma lógica, o sea que en realidad é o mismo elemento argumental. Vale, xa sabemos que son moitos a producir e producen pouco cada un, vale, eso é un análisis. Segundo, dentro do que producen, que é o máis importante? Pois resulta que de cada 100 kilos que producimos, 50, 52, 54 son de residuos biodegradables, polo tanto teñen unhas características determinadas e non vas a tratalos como se foran envases, como si fueran composites, como si fueran elementos, digamos, complexos, sino que son biodegradables. Entón, non ten sentido que os queimes, porque eles se biodegradan, son húmedos, por lo tanto, menos sentido que os queimes, porque estás evaporando auga, etc. Entón, aplicar ese tipo de lógica. Centrarnos en donde? Primeiro, cal é a matriz de distribución. Por lo tanto, eso xa te marca si tes que ter camiones grandes ou non, si tes que centralizar ou descentralizar. E despois, centrarte no que ten máis abundante, e que ademais é máis doado de tratar. Ti, por exemplo, na casa, inda que seas un super ecoloxista e concienciado, se queres reciclar o vidrio, non podes, porque non tes o crisol, non tes o moinho para tal, non podes. Podes separalo, facilitar que outros o fagan. Se queres reciclar papel, tampouco podes. Se queres reciclar tetrabric, imposible xa. En cambio, o orgánico podes reciclalo, precisamente porque é biodegradable. Estes dous polos, que se produce moi atomizadamente, por lo tanto é moi difícil recoller, e ademais se pode tratar na túa casa moi sencillamente, xuntados nos dan que non vayamos a recoller. O sea, a análisis do Revitaliza é non tes por que ir a recoller, por lo tanto non te gastes nin camión, nin contenedor, nin en planta, nin en personal para eso. Trátalo directamente en casa. E aparte, digamos, é avanzarse incluso aos niveles europeos. Quero dicir, Europa marca unha secuencia, dice, primeiro, reutilizar, segundo, prevenir, terceiro, reciclar, cuarto, pues non sei que, e así sucesivamente. Nos estaremos no segundo escalón, o sea, co orgánico non o vas reciclar, porque o reciclas en casa,
E iso é previr o lixo. Nós temos unha discusión tremenda co Ministerio e con Bruselas, porque non nos admiten que o que facemos nós é prevención, que é un elemento clave e que é moito máis importante que a compostaxe, que todo o demais. Porque se antes ti levabas o teu residuo orgánico a un contenedor que despois iba a onde se fora, se é selectivo mellor, se non é selectivo peor, pero faz ese xesto de desprenderte del é o que define o residuo. Si non te desprendes deso, non hai residuo. Por lo tanto, si antes te desprendías e había residuo, e ora o compostas en casa e por lo tanto non hai residuo, estás previndo ese residuo. É prevención. Por lo tanto, o nivel filosófico e xerárquico é que é clarísimo, non? E non é tanto que o mérito sea da compostaxe, porque é o medio, en realidad, e o fin que é que non haxa residuo, que filosóficamente é o elemento clave do Revitaliza. Creo que é ese o análisis do Revitaliza. Vamos a pasar a preguntarlle a Sandra, que está aquí a pé de campo, sempre, pois, bueno, resolvendo as dúbidas dos veciños, xestionando o que son os centros de compostaxe comunitaria. Como vai Tomiño? En datos ou como estamos compostando? Como ves ti, mestra composteira? Gracias, Ana. Pois en Tomiño levamos un par de anos traballando moi arreo, non? Porque pois hai todo un proxecto moi potente, é un concello moi grande, con un número de habitantes moi amplio, é o primeiro exemplo dentro do Revitaliza con tanto peso. Entonces é complexo pois, chegar a todos os veciños e estar aí desenvolvendo todo o proxecto, non? Entonces, cando chegamos aquí como mestres composteiros, pois o primeiro que fixemos foi chegar aos colexios e aos CRA, que quería facerlle un guiño a eles, porque foron os que máis nos ensinaron a nós, están moi motivados participando activamente, e nos acolleron sempre moi ben, non? Entonces, despois de isto, xa con todo o proxecto Revitaliza, pois se comezou a repartir os composteiros individuais polas casas dos veciños, que se está facendo unha entrega porta a porta, e ata agora levamos, pois, coa axuda da Deputación, casi xa cerca dos 2000 composteiros repartidos. Entonces, está sendo un traballo, digamos, aí constante, no, de cada día. Con isto, cos composteiros, quería comentar que moita xente lle sale esa dúda de que, vale, en verdade, o composteiro teño que deixar de darlle alimentos aos miñas galiñas e aos meus porcos e aos meus gatos. Non, por favor. É dicir, primeiro, antes de todo, que non se xenere desperdicio alimentario, é dicir, sempre o que facían nosas aboas, que é facer esas croquetas, esas empanadas co que nos sobra, e despois sigamos alimentando as galiñas, sigamos alimentando os porcos. E xa, ao final de todo, cando xa non teñamos nada máis que facer, é cando vamos a usar o composteiro. É dicir, non levemos o composteiro para pasar fame aos nosos animais. Entón, iso quería deixalo claro. Pois toda esta parte do rural que decía Carlos, que, bueno, pois as vivendas que están no rural, que teñen esa finca con terreo, son os que farían esa prevención a non pôr a disposición o residuo nun colector, para que despois se teña que xestionar, senón que os propios veciños serían os que digamos, utilicen despois ese lixo orgánico para ter a súa propio compost e a súa propia terra na casa. Que ocorre con a xente que non ten unha finca ou un terreo? Pois aí nos se centran os composteiros comunitarios, non? Esta creo que é unha boa idea, que sobre todo nos concellos de Galicia, co tamaño que teñen dunha parte urbana bastante pequena, con bastantes espacios públicos, pois instalaron en Tomiño, xa están uns 14 centros de compostaxe comunitaria. O obxectivo son 16, nos faltarían 2 por instalar, falta un en Goián e outro en Seixo. Bueno, comunicar aos veciños que fixemos as visitas por todos os pisos informando que estes composteiros están á súa disposición, entregamos un caldeiro para facilitar ese uso, bueno, recalcar que se non teñen ese caldeiro ou se non saben como usar o composteiro comunitario, que chamen ao Concello para que así hagamos as indicacións oportunas e o podan usar correctamente. Que máis levamos traballado no Concello? Pois están os puntos verdes que se acaban de instalar recentemente, e tamén que todos esos restos de poda que se xeneran nas casas se podan depositar aí e despois posteriormente trituralo.
e tamén as biotrituradoras, non? Que tamén próximamente se deixarán en préstamos aos veciños, e creo que tamén é importante comunicalo para que, digamos que o proxecto en Tomiño pois implica estes catro apartados, grandes apartados, que facemos no rural, que facemos nos cascos urbanos que ten unha característica diferente, e despois complementamos cos puntos verdes e coas biotrituradoras en función da necesidade do que teña cada veciño. Creo que así un pouco en xeral é o conxunto que levamos aquí traballado nestes anos. Fixemos un sondeo esta última semana entre a veciñanza, ademais que está usando os composteiros, e nos surxiron algunhas dúbidas, non? Non sei se empezar por unha xeral, por exemplo, que se precisa para facer unha boa compostaxe? Esa é unha pregunta moi xeral, pero así a grandes rasgos, Carlos, podrías decir, resumilo? Basicamente se precisa unha cousa, querer facelo, non? Porque despois, a gran ventaxa da compostaxe, que é un proceso, digamos, de biodegradación, o sea, non faz nada, o fan as bacterias, son os teus esclavos e traballan para ti, gratis, e entonces eso, digamos, está servido. E, digamos, a gran discusión técnica, eu veño do mundo técnico, non? De feito, eu son especialista en procesos anaeróbicos, realmente, non? Que é un proceso competitivo a compostaxe, o sea, a compostaxe é un proceso aeróbico e hai procesos, biogás, basicamente, anaeróbicos. Pero acontece, seguindo ca línea de lóxica, de sentido común, que, digamos, vivimos en un planeta con unha atmósfera que ten oxígeno. Por lo tanto, un proceso aeróbico está indicado por lóxica antes que un anaeróbico, porque para un anaeróbico tens que pechalo, que non lle entre o aire, e entonces creas un problema. Aparte de que aí se crea un combustible, entonces é unha área clasificada, etcétera, etcétera, etcétera. O sea que é unha cuestión, eu creo que seguindo o fío do sentido común e da lógica das cousas, o sea, non intentar sacar enerxía dos corpos que levitan, sino dos corpos que caen, por iso hai das presas hidráulicas, pois con eso abonda. A ver, Sandra, outra dúbida. Cal é o uso do compost dos composteiros comunitarios? Que uso se lle vai a dar ese compost? Moi ben, pois, o uso de veciña, dos propios veciños que usan o composteiro, pero sí que é certo que se xenera máis cantidade do que os veciños normalmente nos pisos teñen un par de macetas, e entonces temos un excedente que estamos entregando aos propios veciños que teñen horta ou que viven no rural. Pois temos un listado e cada vez que teño que sacar un compost, pois eu aviso e a persoa ven ou con un remolque ou con uns capachos ou con uns sacos, gestiono con el, con esa persoa, a forma de sacalo. En función, cando se necesita baleirar ou cando o compost está preparado, pois entregamos así. Sí que agora se van a preparar, hai uns caixóns preparados para deixar compost cribado non en todos os centros, pero en 7 puntos, para que así os veciños que teñan esas macetas pois teñamos un compost peneirado e como, digamos, máis bonito, non? O outro podemos utilizar de forma bruta na horta, e este se será como unha terra de uso máis en zonas máis pequenas. E, por certo, temos algún dato xa de compost quitado nos nosos centros? Temos de residuo xestionado. Sí que miramos os datos de 2019 e 2020 na franxa de xaneiro a abril para comparalo ahora co 2021, porque sí que é certo que desde 2017 levan instalados 2 centros de compostaxe comunitaria, que era o de Seixo e de Goián, e agora temos 14, non? Sí que os últimos 2 se abriron recentemente, entonces realmente serían 12. E temos como unha media de 8 toneladas de residuo xestionado no 2019 e no 2020, e agora os datos xa nos salen con unhas 28 toneladas de residuo xestionado. Claro, antes tiñamos 2, agora temos 12, pois, E aínda nos faltan participantes. Sí, nos faltan bastante participantes. Un tercio da poboación está anotada como que usa o composteiro. Pero vamos no bo camiño. Sí, eu penso que sí, que vamos ben. A ver, algunha outra pregunta? Por exemplo, o lixo que se recolle na aspiradora pódese botar nos composteiros? En principio non, porque aí irían todo tipo de residuos que non son moi compostables. Sí, non sei se se aquí ten fibra rara, Carlos, que decir respecto a iso, porque é algo como moi delicado. As barreduras e tal que teñen polvo, que se depositan no chan,
en principio non é recomendable. Si vai tampouco pasa nada, e encima é un menor, pero non o aconsellamos, non? Porque máis que nada porque non sabes o que vai aí. Claro, non sabemos o que vai aí, claro. E vai moito mineral, ademais, moita terra, etc. Sí. Pero é menor eso, Sí. Se non lle sube a temperatura, hai veciños que están preocupados porque non lle sube a temperatura do composteiro. Pois aí, bueno, ao inicio do proceso, como estamos repartindo os composteiros agora, moitos están comenzando a traballar agora, entonces sempre costa ao principio do proceso lle costa un poquinho máis. Normalmente o que bota os veciños, os restos de comida, suelen ser verduras, mondas, restos, e iso non vai alcanzar unha temperatura moi elevada. Sí que é certo, igual que pasa nos composteiros comunitarios, que tarda como un tempo en que aí se creo como un microcosmos e unha microvida para que empecen todos a traballar a vez, creen ali un ambiente propicio para que iso suba a temperatura. Recomendacións, pois, igual botarlle un pouco de césped verde ou erva verde, porque iso, como xa saben todos os veciños rural, cando tes un montón de césped, sen pasarse. Sempre digo, pois, unha capa de 10-15 centímetros, non enchelo de golpe, porque son sería unha masa pegajosa que non difícil de gestionar e de traballar con ela, senón é unha capa así de 15 centímetros de céspede verde. Tamén iso, remexer, botarlle auga, manter unha humedade constante, bueno, estar un poquinho pendientes del. Que se non colle temperatura tampouco é imprescindible, que non se preocupen, pero se hai os motivados que lle gustan traballar con este tema, pois hai así como pequenos apuntes, non? O do céspede, o de botarlle pois eses restos do plato que teñen máis aceites e máis grasas, que tamén lle van a gustar as bacterias para traballar aí sobre elas. E, bueno, en principio isto, non sei se Carlos queres comentar algunha cousiña máis da túa experiencia. Si se fai ben a compostaxe, non? Como eso o sabedes, non? Digamos, no rural sempre se tiraban residuos a unha esquina e quedaban ali facendo, e normalmente está morniño, digamos, pero non chega a temperatura alta, non? Si se fai ben, digamos, o proceso é exotérmico de per se, e produce calor importante. Eso non é trascendente, pero a gran escala, sobre todo en comunitario, en individual non tanto, pero en comunitario hai que ter cuidado por normativa, basicamente, porque, digamos, unha das vías de ataque a compostaxe como método é que se non higienizas o produto, te poden atacar por cuestiones sanitarias, básicamente por Escherichia coli, por Salmonella, Clostridium, etc. E entonces estás, en certo modo, obligado a que esa temperatura suba, e iso é un elemento técnico, e está relacionado basicamente con que proveas de oxígeno, o sea que por eso lle metemos a poda triturada. A poda triturada o que fai é estructurar, esponxar, e entonces permite a entrada de aire, e de modo natural ese proceso se produce. Na compostaxe individual é moi complicado, realmente, como sabemos. É difícil que un composteiro de 300 litros, 400 litros, no inverno, a baixa temperatura e tal, supere os 40 grados, o sea que aí a higienización está comprometida, pero non importa porque eso é, digamos, queda un residuo que non, por eso insistimos tanto nós en que eso é prevención, ese residuo non chegou a ser residuo, porque non te desbotaches del, polo tanto, non hai unha xestión de residuos en senso estrito, nin sanidade te podía decir nada. Na comunitaria sí, na comunitaria é máis delicado porque está en vía pública, aberto 365 días ao ano, 24 horas ao día, é delicado e en vía pública sobre todo, polo tanto accesible a calquera. E aí hai que ter un pouco de cuidado, quero dicir, aparte do que decía antes do sentido común, tamén hai que ter un sentido da ciencia e do coñecemento, non? E isto é o que nós estamos, digamos, potenciando, porque sería, digamos, unha vía de ataque razonable e lógica, ademais, se non conseguimos temperaturas elevadas en comunitario, creo que eso hai que cuidalo, Sí, eso en principio non, é dicir que sempre se alcanzan temperaturas. Os datos que temos son... Sí. Ora, vos porque estades arrancando, e hai moitos que están empezando, e mentre están empezando non, pero a experiencia que temos, que estamos falando de 200 instalacións na provincia xa, pois en 199,99 superamos os 60 grados. Quer decir que calquera que veña mire, comprobará. Hai unha diferencia brutal entre os composteiros que levan desde 2017, que do Goián e de Seixo. A favor deles. Claro, é dicir, esos son como funcionan eles solos xa, é dicir que é unha... É unha comunidade climas. A unha porcentaxe baixa xa está a 60 grados, bueno, está moi ben aprender desa comparación, non? Falamos de bacterias e microorganismos xa, pero tamén a xente que non se asuste se mira macrobiota, o sea, vechiños purulando polo seu composteiro individual porque axudan ao proceso.
E, bueno, e lombrices xa non digamos. As lombrices son as que máis axudan. Sí, en fases finales, sí. Sí, sí. Pero quizás os non desexados que son a mosquiña e a formiga. Eses, como se poden evitar? E os ratos, e as Bueno, os ratos tamén, cucarachas. sí. Os ratos Sí. tamén, sí. Porque é natural, ¿no? Xa. Sí, sí, sí. Pois a mosquiña que pois o comentaba antes, subindo a temperatura, e sí que tamén depende da época do ano. Se agora en primavera, pois moitos veciños preguntaban polas redes ou me chamaban ou chegaban a mí de como quito, ou me interrumpe mentre estou no composteiro, me preguntan como quito a mosquiña, e eu, a ver, estamos en primavera. Tamén é normal que xusto ahora é cando a natureza experta e Sí. salen todos aí. O composteiro está recén posto, que decíamos, todavía non está aí inoculado, non ten aí esa vida, microvida. Entonces, como evitala? Pois tapando todo moi ben, sempre que botamos os restos da cociña o cubrimos con resto de erva, con ese estruturante. Podemos utilizar a cinza fría, porque temos algún caso de 3 composteiros calcinados. En serio? En serio. Bueno, entonces iso, insistir na cinza fría. Incluso se temos serrín tamén podemos cubrir ou subir a temperatura con erva. Eu creo que o tema do césped de erva fresca pode, non lle gusta tanto, gusta o calor a mosquiña, pero non lle gusta os 50 grados. É molestala. A cuestión é estar molestando constantemente no composteiro, remexendo e molestala. Pero todo o bicherío se mete donde, no seu nicho ecolóxico, ¿no? Por exemplo, as miñocas non aparecen hasta estadios moi avanzados, porque mentras está quente elas non viven. Sí. Entón, ti non tens que preocuparte, xa sale. O da mosca é máis problemático porque a mosca é un descompoñedor tamén. Entón, ela anida ali, se atopa comida, calorciño, humedade, cría ali, estupendo. Entón, por iso é tan importante a temperatura. Se subes de temperatura, por encima de 50 grados, a mosca no desova ali, e por tanto non hai larva, ¿no? Pasa que eso sí que hai que traballalo, porque entón hai que remexer un pouco, porque as partes de arriba quedan máis morniñas, entón hai que menealas e tal. Pero bueno, non sei, non temos detectado grandes problemas a ese respecto, eh? Bueno, algunos sí, e hai xente moi quisqui, ¿no? Claro, que depende da persoa como vexa. Bueno, digo que tamén forma parte do ambiente. Bueno, pois a ver se hai algunha dúbida máis. Iso, se non teñen poda, como estruturante, que se pode añadir? Pois o que sempre explicamos é que poñamos o composteiro e ao lado pois o montón de erva, ese césped ou erva que cortamos. Que se vai secando, non? Mellor utilizalo para estruturante seco, non? A erva. Sí, é dicir, cada vez que botamos o resto da comida da cociña, pois cubrimos coa parte de arriba dese montón de erva e vamos facendo como un sándwich, non? Despois, que podemos facer? Pois mira, vamos a estar en préstamos trituradoras próximamente. Se temos algo en casa, sempre vamos a ter algunha poda, algunha rama que podemos triturar. Que non temos nada de nada, pois nos puntos verdes sí que vai haber uns caixóns como estruturante para que podan ir a coller ali. En algún caso excepcional tamén se podría coller de algún compostero comunitario. En casos excepcionais, o estruturante que está nos composteiros comunitarios é para o servicio do composteiro comunitario, pero porque vai un veciño a coller un capacho e non o valeiremos, pois non habría problema ningún. Pero serían esas fases, poder triturar na casa, se non collemos o estruturante no punto verde, e se non, como último recurso, podremos ir a un composteiro comunitario, que sempre falo deste que está no parking grande, frente ao gimnasio, que ali, aparte, hai 2 caixóns de estruturante que podrían retirar de ali perfectamente un capacho así para casa. Moi ben, pois recordar que os centros de compostaxe comunitario teñen xa repartidos os seus usuarios, non? Se alguén non lle... porque ao mellor non estaba na casa cando foron os técnicos a visitar e ao mellor decidiu, pois eu boto neste centro de compostaxe porque me queda de paso. Pois é mellor que comprobes na página web ou chames ao concello para saber cal é de verdad o que te pertence, porque están, digamos, iso pode aclararlo Sandra, non? Están dimensionados para unha poboación. Entón, creo que pode surxir algunha dúda sobre iso. Sí, unha cousa de respeto, non sei se... Quero dicir que, aparte dos comunitarios, que son, digamos, de uso comunitario, valga a redundancia, o sea que multiaportadores van ali e son máis ou menos anónimos, non? Nós temos detectado que nas sociedades modernas, aquí en Tomiño, que é máis rural, quizás non tanto, se produce gran cantidad de residuos orgánicos en elementos alleos aos domicilios, o sea,
nos restaurantes, nos hotéis, nos colexios que teñen comedor e tal, e entonces nos, por exemplo, en outros sitios máis urbanos, temos virado e poñemos máis composteiros, que lle chamamos comunitarios porque é técnicamente o mesmo, pero en restaurantes, en hoteles, en colexios, porque entonces, digamos, son monoaportadores, non son comunitarios, pero consumen moito material, que supoño aquí tamén tedes, non? Está no colexio, hai un comedor que aparte, bueno, fan toda a comida ali, si que... E o resto se composta, claro. E os restos se compostas, ten un centro de compostaxe comunitario, os do mercado tamén, o mercado tamén, as fruterías, sí, basicamente hai un par de fruterías e a floristería tamén teñen o seu propio centro de compostaxe comunitario, e a idea é que os bares que teñen pequenos residuos orgánicos poden utilizar os comunitarios porque en algúns casos sí que están máis dimensionados. Claro, Eso sería como unha segunda fase a atacar. Sí, aquí digamos. tamén temos eses pequenos produtores singulares, algúns máis rurais, digamos, que sí que poden obter o mellor, podemos instalar algún composteiro individual, pero máis grande, e que les o xestionen. Iso será como unha fase que vamos agora a estudiar. Sí, sí. Está ben. Hai dúas entidades públicas, non? Que tamén claro. solicitaron co centro de día, que Centro tamén de están día. interesados, Alborada, pois sí que aí está destinado un de 800 ou 2 en función das cantidades que xeneren. E unha cousa que eu quería tamén significar que foi unha sorpresa agradable, digamos, a raíz de empezar a facer todo este rollo, non? E de empezar a secuestrar o orgánico, o sea que o orgánico deixou de ir cos demais, e entonces, sin datos reales nosos, sin nós meter ningún euro en vidrio, en papel cartón, en envases e embalaxes, de modo espontáneo, de modo natural, a medida que íbamos secuestrando orgánico, iban aumentando as reciclaxes deses, o sea, a separación deses. Por qué? Porque era moito máis doado, xa que quitas o máis sucio que o orgánico, que o ensucia ou que dá noxo, os demais son moito máis doados de separar. E en todos os concellos onde está Revitaliza, aumenta, e o voso tamén se debe notar agora, sobre todo en línea 2, aumenta moito a reciclaxe das demais. Por lo tanto, a compostaxe, que é boa en si mesmo, é boa tamén porque é un elemento coadjudante para os demais. Porque favorecemos a reciclaxe de vidrio, favorecemos a reciclaxe, sin pretendelo, pero como consecuencia, e favorecemos a de papel cartón, etc. Que iso é salientarlo. Moi ben, pois as dúbidas dos veciños creo que xa remataron hasta aquí, pero que, bueno, que estén tranquilos porque vamos a seguir aquí en contacto. Xa abrimos unha páxina web específica para a compostaxe, para que surxan dúdas sobre compostaxe. A páxina é revitaliza.tomino.gal e aí podedes deixar os vosos comentarios, as vosas dúbidas, porque aí vades a ter os 4 puntos clave, que son centro de compostaxe comunitario, composteiros individuais, os puntos verdes e as biotrituradoras. Iso, pois moitas gracias pola vosa atención, moitas gracias aos convidados, é un luxo ter aquí a Carlos Pérez, que sempre é moi clarificador, e parece que todo con ele é sinxelo. E gracias, Sandra, por todo o traballo que levas feito aquí en Tomiño, e nada, seguiremos apostando pola compostaxe, e recalcar a todos, non? Que recordar que cada acción conta. Para un Tomiño máis natural temos que implicarnos todos e cada un de nós, non? Moitas gracias a todos. Excelente. Moitas gracias.